moitas gracias tamén á Nova Poesía Ibérica por esta iniciativa. Importante, bueno, eu como docente vexo que a poesía a veces, igual concordades comigo, é difícil de achegarle aos rapaces e achegar á sociedade. Entón, pois, non sei, iniciativas destas, que se faga visible polas rúas, a importancia tamén de que chega a poesía aos bares, non? Porque parece que foi a verdade que é un gusto. Quixera decir tamén que non pude disfrutalo como merece o evento, pois por situación laboral que todas aquí compartimos, non? Bueno, vou ser moi breve. Bueno, pois Ana pedime que fixera a súa presentación. Para min é unha honra e a vez un orgullo e presentar a Ana Barral, non? Entón, únenos moitas cousas, vencellos de amizade e de profesión e, bueno, voltando unha ollada atrás, pois vemos que mesmo na nosa andaina pois compartimos espazos en distintos momentos, en distintos centros, e entón, pois, nada, comezo así un pouco facendo un percorrido as lembranzas de na infancia, pois os momentos de separación e de confluencia que vivimos, non? Entón, a vida fixenos compartir estudos, xa desde a infancia, primeiro aquí no colexio de Quirín, que aínda que fósemos en aulas distintas, porque nos distanciaban os apelidos, Barral e Vázquez, no meu caso, a isto tamén fixo alusión nas estivestes nada mañá, Luz Campello con respecto a Pastora Veres, tamén as separou neste momento pois os apelidos, a orixe despois na seguinte etapa educativa, daquela era o UPECO, que todos lembraredes, que moitos de vos lembraredes, outros xa son máis novos e xa estamos outra etapa, separámonos. Eu estaba no grupo que foi estudar a Vilalba, ela marchou a Lugo, ali estudou no que se coñecía aquela como femenino, que agora é o Ollos Grandes, mas o destino despois volveu a xuntarnos, pois estudando 3 anos filoloxía no Colexio Universitario de Lugo. Lembros especialmente con un certo agarimo aqueles traballos académicos que se elaboraban e se discutían no medio de risas moitas veces, pois naquela cafetería do que era o Gran Hotel, o Hotel USA, non? Que se chamábamos. Despois, a continuación, 2 anos máis en Santiago, e tamén collemos camiños diverxentes, curiosamente, paralelos e diverxentes a vez, non? Que quixera destacar. Ela estudiou a especialidade de galego-portugués, eu collín o camiño máis longo, primeiro hispánicas e logo galego-portugués, volven a caer o seu carón. E logo no ano 90, Ana iniciou a súa andaina como docente, pois ata hoxe día, que continuará. E así volvemos a levar, xa digo, vidas outras paralelas, como profesoras de lingua galega e literatura. E agora xa paso a comentar un pouco o que foi onde naceu o seu interese pola literatura e a lectura e a poesía, que lle ven desde a escola. E eu diría máis, que temos aquí a súa mamá, que tamén lle ven do seo materno, vale? E despois xa nos falará Ana, eso lle a ela a honra. Leva escribindo dende nena, ten gañado concursos na escola, convocados aquí pola Asociación Cultural Sermolos, tamén no instituto. Ten publicados poemas soltos na revista de Canceira A Xanela. O ano pasado, pois en plena pandemia, supoño que é importante nas nosas vidas e que nos marcará a todos os aquí presentes, non? Saiu a luz este poemario, Versos do Desasosego, unha obra intimista que trata temas universais, de vivir, morte, textura, e eu no meu atrevemento, ainda que non alín en profundidade, tamén quixera destacar, porque sou moi agarrada ao terruño que fais tamén, e xa non sei se concordarás ou non, que eu
Vivo Porto Vello por algún lado, a túa aldea natal, vale? E, bueno, para falarnos desta obriña, contamos coa presencia de María José Díaz Piñeiro, profesora tamén de Lingua e Literatura, que nos introducirá pois nunha lectura interpretativa que ela realizou. Bueno, e para rematar, eu quixera leros un poema que deixo a saer xa, que é moi especial para min. É dicir, xa digo, non fixen lectura profunda, pero non separeime. E pareime porque me sinto tan identificada con esa voz poética, que imagino que é a túa. Pois compartimos o percorrido en solitario, facendo kilómetros e kilómetros en coche. Perdoade, porque se me está rompendo a voz, isto é increíble. Para poder conciliar a nosa vida laboral coa familiar. E por veces con moitos atrancos, vale? Busco aquí na página 40, que teño fechado. A ver, se pode ler comigo. Ben, a ver, síntome genial. Cando conduzo o meu coche, soa. Paréntese de paz. Tic, tac, tic, tac. Boto a andar. Entro na autoestrada, coa música a soar. 0 a 100 en 7 segundos. Potencia e suavidade a par. Iso ou solto o acelerador. Todo responde ao meu control. O meu coche é unha burbulla de eternidade. Abstraio-me a dor. Ou deixo a ir en vaguas. Baixo o ruído do motor, só eu e a velocidade. Unha inexplicable sensación me percorre nesta máxica soidade. Choro ou río, pero síntome forte. Como se pudese burlar a morte no meu coche, compañeiro, testemunha, desta alma sen acougo, a piques de estourar. Baixo, pecho a porta detrás, encaro o desacougo de novo. Oxalá a vida tamén se deixase guiar. E nada, xa que grazas deixo pois con María José Candela. Baixa, non? Non sei se se ouve. Está verde, pero sí, agora sí. Ben, pois, boa tarde a todas as persoas que non tiven oportunidade de llegar a boa tarde. Parabéns para as persoas que organizan este Festival de Poesía Guitirica neste sitio tan lindo como é a Casa Banera, que non coñecía, a pesar de estar en Guitirica moitas veces, non? A mí tamén se me vai romper a voz, como hacía socorro, porque estou emocionada de poder estar aquí por causa de Ana, a máis nova dos Barral Rodríguez, familia a que me une a amizade de longa data. Xa vai alá por 50 anos en que cheguei o primeiro verán ao Porto Vello, a aquela casa natal, pois os cobertores, palabras de Ana, Domingo, Virtudes, José Antonio, Ana, especialmente a querida compa e amiga María José. Dicía que os cobertores que foron para mí, tanto me quentaron en tempos difíciles e fríos para mí. E agradezo moitísimo a Ana porque se non me implicase na presentación deste libro seguramente faría unha leitura máis superficial. Desta maneira, leváxame a coñecerte de outra forma, un pouco mellor, non? Permitiume a leitura aproximarme dunha outra Ana que complementa aquela que eu xa coñecía, pero esta Ana ten corazón de espuma de mar e sorriso flor de pel. De ambas Anas, da que eu xa coñecía, e desta, algo hai aquí neste poema. Nalgures quedou unha rapaza mentres marchaban os soños.
vibro cos seus silencios desvalidos, co norte nostálxico e cos seus ollos morrendo nun blues verde mar. Turro por ela, deitada, secreta, cabo dun poema, cos anos na pel. Permanece no meu lombo, legua da man. Quero o seu aire, e ela finxe inocencias redondas e misteriosas. Ela deixame sin retorno, nesta cidade, na noite adormiñada. Ben, pois Ana, poeta, vai despindo a alma ou cubríndoa como un véu traslúcido e nós, leitoras e leitores, xogamos a descifrala atravesando esa película de palabras que permite observar formas, movimentos que nos conducen á esencia do eu, mas sempre sen acharnos certeza. Tal vez de aí a riqueza da poesía, a posibilidade de matices e sombras novas a cada releitura e con cada persoa que lê. Do meu punto de vista, a leitura poética, e máis ainda a creación, acaba por ser algo parecido con un xogo lingüístico en que as palabras son pezas de puzzles con que construímos imaxes. Mas esas ideas ou imaxes diversifícanse e transformanse, como acontece cando brincamos mental e visualmente coas nubes, non? Que fan pareirolas e dibuxos en movimento constante. Non? Ou seja, nunca estamos seguros do que queremos entender nesa poesía. A cada verso, a cada imaxe, pues, ratifícanos no de antes ou danos algo novo ou producenos inseguridade. No meu xogo coas palabras do libro encontro que a poeta criou un tecido belo e triste que esconde ou revela tamén case sempre un eu que encara o desacougo e o tempo destructor. Rebusca na vida de dentro onde están as palabras caladas e confusas que é como non estaren, como decía o Simbad de Cunqueiro. E Ana tecias para esconxurar o desalento. Os versos do desasosego sintos atravesados ou enfiados por unha nostalgia de tempos idos, de vida vívida, de vitalidade que mingua e nos deixa os petos cheos de ontes. Así, poderíamos dicir, utilizando frases do libro, que se evaden e se esparrapan os países de mar e os litorais, as mareas, os faros e as caracolas verde-mar, as areas, o nordés, especialmente as espumas. Tamén as espigas, as laranxeiras de coral e as cereixas, as camelias e as rosas, os abrís, as cegoñas, os grilos, as borboretas, evádense e deixan paso ás gándaras, ao inverno, ao frío e á arcea, as pedras de azul sobre a alma, que por veces tamén abren atardeceres descarnados para erguerse e seguir sen mañás, como unha lei. Descoñezo, non sei se haberá versos nacidos naqueles momentos de espumas e mares. Tal vez entón o que ocupaba o ser era mastigar de pouquiño as delicias vitais que agora fican a memoria do sabor e o fastío de vivir en apenas memoria. Fica a raiva, ainda que case sempre está contida neste poemario, a raiva contra o inexorable, neste xogo de escondite en que a vitalidade poucas veces dá a cara, a nave se abafa buscando no eu propio os rastros que deixou. E hai valentía, a forza tirada do nada, para encarar a frialdade co abrigo das palabras que acaban por ser tamén aqueles cobertores da casa natal, con que facer días polas ruínas adiante e recuperar camiños navegados. O eu adulto, orfo daquela protección, orfo do amor en eclosión, esburaca vacíos, eses furados que nos castigan, na procura de outeiros, de luz.
O poemario, como dicía, está asentado na nostalgia, na dor que producen as ausencias do vitalismo, da paixón, de persoas, de tempos, de faros de auga, de intencións agora abafadas na inquedanza dos anos. Mas é curioso como, contrariamente ao que poderíamos esperar deste presente dolorido, a obra se sustantiva en palabras maioritariamente positivas, benéficas. É a maneira de desligar, é o texto o que as priva de existiren, ou dito de outra maneira, o tecido, a construción poética, devolve a negación, a evasión da realidade positiva que representan. E así esváense as pombas. Os tesouros do mar son só sombras, estatuas nosas. Ou todo este poema que representó. Traio escumas de horas luminosas, brancas de mares as súas palabras de alborada, como as de bolboreta. Por infinitas illas de flores, vestidos seres. Ai, estas pedras de azul sobre a alma, mainas. Despido navíos de froitos prateados que ateigan os meus mares. No moinho dos ventos cobizosos, despídome nos prados que eu andaba. A nostalgia, a saudade, aforcálanse nos moi frecuentes opostos entre un monte de xardíns e salitre e un hoxe de frío, silencio e medos, de noite e ausencias. Ainda, a soledade, esa coñecita que non nos solta e que quer ser amiga, acaba por compactar a obra e cargar o eu con pedra pesada. Mas tamén hai esperanza, hai forza para abrir atardeceres. De feito, di o noso é sosternos, malia sírenos as dores como bocas profundas, como dagas de chumbo a traballense nos brazos. En ese pulso por se libertar do chumbo, o eu ampárase ou escóndese frecuentemente nun nós, que revela compañía e amor, tal vez, ou nun tú. Prométeme que tenderás carillas lentamente ata a eclipse que nos corta estas desordes e nos estrangula a carne. Inclusive, o eu se desdobra nun vos que nos implica nestes versos finais. Tecede palabras que engulan as arañeiras da ansiedade, palabras para o silencio da fuxida, palabras que nos acariñen a alma. Moi ocasionalmente, o eu poético desvía a concentración do máis íntimo para escutar voces alleas que se fan propias e tradúcense en pranto e dor, mas tamén en ollos e bolboretas. E aí aparece tamén a mentira, o loito de todos, as injustizas, a terra, Galiza. No libro, pequeniño en tamaño, mas moi grande en plasticidade, en imaxes conmoventes, en emocións, hai oco e eco para a metalinguaxe, para falar da propia lingua e para falar da propia poesía. Recorrentemente, a poeta servese da interpelación á palabra como ferramenta basilar para objetivar o eu, para verse mellor. Palabras dúteis e libertadoras unhas veces, atadas ou reducidas a pó, como se estuvesen rodeadas por un círculo de ferro, como decía Rosalía. Noutras ocasións, os poemas, sin abandonar a carga de emoción habitual ou intensificando, dialogan a modo de homenaxe, entenden, con outras voces poéticas, mesmo lanzándoles unha piscadela de ollo. O humor está moi presente tamén na obra. Así,
xa co título nos chega unha especie de saúdo de Fernando Pessoa, Bernardo Soares, co seu libro do desasosego. E tamén escutamos e reescutamos a Manuel Antonio, Luis Pimentel, Amado Carballo, Cunqueiro, Díaz Castro. Unha amiga díxome que ela ouvía a José Emilio Ferreiro e a mellor por iso, eu creo que por iso a mí tamén pareceu escoitalo así, nos falase de longe, non? Non sei se Ana concordará pero como cada outra liberdade na leitura, a mí desde que esta amiga me dixo que sí, eu tamén os coitei, non? Pero a mellor oímos voces que non están, como deste caso, non? Que? Que están sempre todas. Están todas, ainda sen vontade de non? E a miña voz, deixámola por agora, pasamos a Ana para que continúe. Ela é quen mellor pode falar da súa obra, non? A mí gustoume moito este desasosego, non sei a vos, se non o probastes, entrade, estará ben, seguro que está ben. Obrigada. A vos. Ben, boa tarde a todos e a todas. A presentación do meu libro aquí en Itiriz, na miña terra, tiña en mente dende que saiu publicado xa no outubro, porque para min, como non pode ser de outra maneira, era unha das imprescindibles. Quixo a sorte que o pudese facer neste festival de poesía que comeza a andar este ano, e que estou segura que se manterá e medrará e se converterá nun referente, porque hai moito traballo detrás e moita vontade de que as cousas saian ben. Así que quero agradecerlle á Nova Poesía de Itiriz a oportunidade que me deu de formar parte deste evento. Teño que dicir que tanto a Nova Poesía de Itiriz como o Concello de Itiriz están facendo un labor de dinamización cultural e señaladamente literaria que é de admirar. Tamén teño que agradecerlle a editorial dos Os Outros que me deu a oportunidade de cumprir este soño meu. Teño que dicir que para min é un orgullo formar parte do inventario de escritores que publicaron nesta fermosísima colección Letra Inversa. Bueno, xa ten un formato para o meu gusto moi fermoso. Nunha editorial que leva moitos anos manténdose nun mundo complexo e traballando a favor da lingua galega, da cultura galega e, sobre todo, dando saída a novos creadores, independentemente de se tiñan nome ou non o tiñan, como era o meu caso. E quero agradecer tamén a estas dúas amigas que se prestaron a esta historia, a estarme apoiando aquí hoxe. Socorro xa falou un pouco do que nos une, bueno, bastante do que nos une. Eu engado que era unha das miñas tres amigas de Pardiñas, tiñas por orde, unha na Sanguiñedo, outra na Febreiro, outra na Landoeira, que era Socorro. Bueno, evidentemente os nosos camiños ás veces foron xuntos, outras veces foron separados, pero volvemos a xuntar. E no caso de María, ainda coñecen antes que a Soco, porque era amiga da miña irmá. Teño que dicir dela que desde que o primeiro momento que entrou na miña casa, que era unha gativiña, xa a quixen para sempre, porque María é unha desas persoas boas, sabias e humildes que sempre ten un sorriso na cara, que é unha cousa que eu valoro moito nas persoas, e hai que querer así ou así. Permitideme tamén unha mención cariñosa para a miña familia, que está por aquí case toda a que puido vir, os meus sobrinhos, o meu home, que sempre está aí para tirar por min, miña irmá, que era do norte cando era pequena, sobre todo a miña nai, que tamén se animou a vir hoxe por aquí, e a que lle debo este don de escribir, como dixo Socorro. Eu creo que lle debo a ela, porque ela tamén lle gusta escribir, poesía e contos, agora ten pouca paciencia para escribir, pero
Cando era pequena, ela cantábame todo o tempo, contoume todo canto conto había. Cando viña a Guitiriz levábame sempre un tebeo, ainda antes de eu aprender a ler. Teño que dicir que nunca lle soían a meus pais xente labrega, traballadores incansables, nunca lle escoitei unha queixa polo gasto en libros. Todo ao contrario. Recordo cada setembro aquel ritual na tenda, na taberna, que era a miña casa, de forrar os libros, teñerles o nome, e deixalos ali cousadiños, esperando o primeiro día como un tesouro para seren estreados. Vou aventurar a dicir que creo que se perdeu un pouco iso. Ás veces preguntámonos por que os rapaces non leen, e habería que facer moita reflexión, creo, sobre estas cousas. Ou seja, como hoxe que temos tanta formación en xeral de todo o mundo, e antes que tiñan menos, e ás veces estas cousas facíanos valorar de outra maneira. Eu doulle as gracias a meus pais por axudarnos a meus irmáns e a min a valorar a cultura e o coñecemento. Pero, sobre todo, quero dar as grazas a todos vós, aos que os achegastes hoxe aquí facendo unha paréntese nas vosas vidas. Bueno, sairme do guión, pero vexo por aí, a todos vos lo agradezo, pero especialmente deixo por aí unha alumna miña deste ano que me fai moitísima ilusión que viñese, vexo por aí a Pilar, que tamén me fai moita ilusión, e todos, en xeral, as miñas amigas, bueno. Quero que debedes saber que neste poemario leva o arrecendo destas terras, ou seja, moito todo o que hai de luminoso, algo hai de luminoso nel, que falou María diso, moito do que poida haber de luminoso leva, como digo, o arrecendo destas terras onde nacín, o resto das persoas que me acompañaron na miña neneza, na miña adolescencia, os lugares onde fun medrando e me fun facendo a persoa que son. Quero recordar algúns aquí, que, bueno, os que non sodes de Guitiriz, o mellor non vos soa, ou sí, pero a praza onde supostamente íamos estar hoxe, a praza do Campo da Feira, pois foi testemunha de moitos momentos felices, moitas alegrías ali com as miñas amigas polo San Xoán, que era a primeira gran festa do verano, despois da Pascua nos Vilares, que era a primeira festa que íamos, e despois íamos ao San Xoán. Outros lugares me veñen á cabeza, como a discoteca Devi, coa mítica parede de espellos. Ali o Devi realmente era como unha ventá a certo cosmopolitismo, non? Aquí na vila, porque aí podíamos escoitar os músicos que falábamos pola mañá de que Selares escoitaba a Lou Reed e a Janis Joplin, pois aquí no Devi tamén nos escoitábamos, aquí no pobo, non nos facía falta estar en vivo. Máis lugares, bueno, por suposto, a agrupación escolar, que estreamos a miña xeración, teníamos 7 anos cando empezamos na escola, cando empezamos no segundo de XB. Foi un pouco un macromundo para a rapazada que viñamos do rural, e o museo de experiencias novas. Eu teño que dicir que creo que tive unha sorte de ter vos mestres con diferentes metodoloxías. Ali descubrín os nosos autores, Rosalía, José Emilio Ferreiro, Curros, Castelao, que eu creo que foron os que me deron o pulo cando eu tiña, pois iso, 10 ou 11 anos, para escribir de maneira máis asidua. E, sobre todo, nela coñecín as que serían as miñas amigas para sempre, como a Soco, que a teño aquí comigo agora, as que están por aí, como a Carmen e Divina, outras que non puderon achegarse aquí, pero que si me fixeron chegar os seus parabéns, as súas felicitacións e as súas palabras amables. Todas elas demostrando que os fios da amizade quedan gravados na pele, por máis que o tempo teime en afastarnos e levarnos por camiños diferentes. Bueno, teño aquí algún outro lugar que se me viñan vindo á cabeza. A librería de Juan, na que eu, cando viña con meu pai a Guitiriz no verán, que me traía, compraba sempre unha novela, o Super Pop, que se compraba daquela. E tamén me pasaba pola Bolboreta, porque era daquela tenda máis cool que había aquí en Guitiriz, de roupa. Entón, pois era o meu proxecto, a librería de Juan e a Bolboreta.
lugares, Roca, Pardiñas, por suposto, Pardiñas xa antes, cando o festival e antes do festival, cando eu era pequena, que era a festa de merendas, que se, digamos, ali todos de merendas antes de empezar a celebrar o festival. E despois, por suposto, pois, no festival todos temos momentos moi felices, de moita diversión. E por suposto, lembro a paisaxe da miña nenez no Portobello. Tamén atopei esta mañá un veciño do Portobello que íamos juntos á escola unitaria. O primeiro ano que empecé a ir á escola fomos un ano unitaria. Tamén íamos juntos para a parada do bus, porque vivía ali, bueno, cerca da miña casa, o Río Seco. Por suposto que, bueno, venense na cabeza todos aqueles lugares, as leiras, os traballos do campo, os veciños do pé da porta, o señor Jesús e a señora Josefa, os que eu ia visitar cada venres sistemáticamente cando chegaba de Lugo do instituto no coche de liña, e a taberna, como vos dicía antes, que tiñamos na miña casa, era a típica taberna de ultramarinos, que teníamos ali de todo, menos froita e peixe e carne, que era das formas non perecedeiras, teníamos de todo, mas había a taberna. A taberna era a miña sala de estar, en realidade. Ali, a sala de estar era a sala de estudo. Ali facía os deberes, ali xogaba as cartas que hacía María, Carlos da Estufa no verán, vía a televisión, ali no medio da veciñanza, que viña por ali, que eran case familias. Se cadra as historias que lles escoitaba contar, estaban alimentando tamén a miña imaginación, sen eu saber naquele momento. Bueno, todo isto teño na cabeza asociado á luz e a un tempo que transcorría lento e apracible, que despois non sei en que momento empezou a correr. En fin, a razón que nos trae aquí é dar a coñecer a miña obra, os versos do Desasosego. E aunque pola miña profesión estou moi acostumbrada a explicar obras literarias, faise un pouco difícil e dá un certo pudor para a miña, así que decidimos escribir unhas palabras que vos vou, ler ou farei de todo, para evitar a miña natural tendencia a divagar. Así que alá vou. Quero comezar falando da ilustración da cuberta, que para min esta imaxe tan xa de forza é importante por dúas razóns. Unha persoal, porque a fixo o meu fillo, que tamén está por aí, que é o meu maior orgullo, e outra, porque desde o momento en que a mí vi plasmada nela a esencia dos meus versos. Eu o que vexo nela é a esencia dos meus versos, a paixón de vivir sabéndonos no fío do abismo da escuridade, a felicidade que corre parella, a desgraza que está asexando sempre, a enerxía que se vai desgastando rodando polo tempo. Aí está basicamente o desasosego do que fala o meu poemario. E eu é o que vexo nesa imaxe. Despois cada lector verá nela o que a súa imaginación lle diga, porque a grandeza das artes plásticas, igual que a da poesía, é que o traballo do creador, como falaba antes María, non acaba aí, senón que se completa nos que a desfrutan, nos que a senten, porque elas van a interpretar segundo as súas propias experiencias de vida. Con respecto ao contido, pouco máis podo engadir o que dixo María, porque ela viu ali moitas cousas que eu vexo e outras que eu non vexo. Que claro, en verdade para min esa é unha experiencia curiosísima e moi enriquecedora. O sea, que me digan que cousas vean os lectores, que cousas ven os que entenden de literatura, como María, que cousas ven os críticos literarios, que tiven a sorte de que dous deles, Armando Requeixa e Ramón Raña, tamén se fixaron no poemario, escribiron unhas fermosísimas palabras sobre él. Por certo que Armando Requeixa tamén lle dedica unhas fermosas palabras a Guipirín. E en versos do Desasosego ides atopar, como tamén dixo Socorro, poesía intimista, nada novo, en realidade, a añoranza da infancia e xuventude como un tempo cheo de ilusións e esperanzas, a felicidade de vivir cohabitando coa certeza da morte, a fugacidade da vida que non chega a nada, o tempo inexorable, a angustia con ou sen causa, en definitiva, a saudade, esa compañeira de vida para moitos de nós. Nada novo, como digo, nos temas, pero eu creo que tamén nada máis actual, eterno e universal que eses sentimentos atemporais.
Se cada na estética onde poderades atopar algo de novidoso, eu creo que hai un pouco de conxugación do actual co tradicional, escollas lingüísticas de imaxes innovadoras mesturadas con outras imaxes e símiles tópicos, que dá lugar, baixo o meu modesto punto de vista, a unha poesía cuxo sinal de identidade podería ser o eclecticismo. Eu non quero facer unha poesía artificiosa. Creo que o afán dos poetas de ser ben acollidos nos círculos literarios do momento ás veces fan que deixen que a poesía perda a emoción. Bueno, é a miña opinión. Por iso, nos meus versos non hai ninguna pretensión máis alá de expresar o desasosego vital e compartilo con quen o queira ler e sentir. Eu creo que a poesía contemporánea sucede a miúdo que canto máis encriptada é, mellor parece ser acollida pola crítica. Parecera que o público e crítica van por camiños diverxentes. Na realidade isto non é novo, nin é exclusivo da literatura. Pero eu creo que quizás é unha das razóns polas que a xente do común foxe da poesía. Porque moita xente cando falas da poesía di, bueno, a miña poesía é moi habitual, non? E conste que creo que se está agora lendo máis poesía que antes, pero adoita suceder iso. Eu creo que a xente foxe da poesía un pouco porque teñen a sensación de que hai algunhas persoas que entenden algo que eles non conseguen entender. A mí tamén me pasa ás veces, se vos son sincera. Eu atreveríame a dicir que aos entendidos tamén lles pasa. Eu diría a xente que non hai que esforzarse tanto en entender a poesía porque non é imprescindible entendela para poder disfrutala. Simplemente hai que emocionarse con ela ou simplemente sentir que é fermosa, como que non ve un cadro que a mellor non sabe de que se trata, pero me parece fascinante a mestura de cores que hai aí nese cadro, non? E diríamos máis, se os versos dun poeta non nos emocionan, nin nos parecen fermosos, nin nos entendemos, pois cambiamos de poeta. Bueno, eu vou darle unha segunda oportunidade con todo, porque tamén pode suceder que as nosas posteriores lecturas ou as nosas posteriores experiencias de vida nos descubran cousas novas e volvemos a retomar ou volvamos a entender de outra maneira, non? A miña experiencia a este respecto cos rapaces do instituto vai un pouco por aí, polo que vos estou dicindo, para mí é moi enriquecedora. Cando lle presentamos ao alumnado de primeiro de básico, por caso, que xa teñen máis madurez, unha antoloxía poética e les pedimos que nos digan que sensacións les causan os poemas ou cales les gustaron máis. Curiosamente, moitas veces din que son os de Rosalía, porque van ao fácil, porque les resultan máis fáciles de entender, por máis que a temática les esté moi afastada do seu día a día, non? Pero eu observo que tamén les gustan os poemas contemporáneos, ainda que non os entendan, se les fan sentir, se os emocionan. Entón, por aí é por onde empezan a desfrutar da poesía e tamén diría eu a desenvolver mesmo a súa creatividade por esa parte, non? Que hai moito poeta en potencia nas aulas, xa vos digo. En cambio, cando a perfección formal ou a afán de innovar está por encima do sentimento, eles coas reglas de transparencia din, e isto é poesía. Claro, eles falan desprovistos da hipocresía dos adultos, pero a veces, en certo modo, ainda que non te lo diga, teño que dicir que coincido con eles. E claro, eu mentiría se vos dixese que a mí non me gusta que a crítica se fixe no meu libro e o valore positivamente. Por suposto que me gusta e me fai sentir moi ben. Como vos dicía, cando descubrimos o artigo que lle dedicou Armando Requeixo no suplemento cultural do Diario de Ferrol, sentíme moi contenta e emocionada. E o mesmo cando recentemente, hai pouco máis dun mes, me sorprendí con outro de Román Raña no Faro de Vigo. A ambos les agradezo infinito a súa dedicación ao meu libro e as fermosas palabras que dixeron sobre ele. Pero tamén me sinto contenta cas reaccións da miña xente, da xente miña, das miñas amigas, das miñas compañeras, as compañeras, os alumnos, pois todos os que estades aquí, cando, bueno, por distintas cuestións, cando me veñen co libro para que lle lo asine, cando me veñen ver a presentación, cando me fan un vídeo con poema que leu Socorro, hai dos alumnos, Lois e Alxo, que me fixeron un vídeo moi fermoso. Realmente, desde que me chegou o correo da editorial dicíndome que quería publicar no libro, non teño máis palabras na boca que grazas, porque
todas as cousas que me pasaron e que vexo son para min enriquecedoras e fanme sentir moi contenta. Así que a crítica importa e a xente importa moito, polo menos a min. Bueno, vou continuar facendo unha reflexión sobre a poesía ou sobre o que eu considero que é a poesía, porque creo que o mundo poético xa é tan heteroxéneo que ás veces resulta complicado discernir o que é poesía e o que non é, sobre todo moito tamén polas redes sociais, non? Eu recoñendo as opinións sobre a poesía que están moi, bueno, que coincido con elas plenamente. Unha era a da nosa poeta premiadísima Olga Nove, e di o seguinte, que vai un pouco, eu creo, no que dice antes. Todo poema nace da intensidade creativa, do trallazo, e desde logo non procura a perfección formal, senón a emanación do amor. A outra declaración é da poeta portuguesa Ana Luisa Amaral, que foi galardada recentemente, que, por certo, aquí no noso país non lle presta moita atención, polo visto, porque foi traducida a moitos máis idiomas que no castelán non hai moitas traduccións dela. É o seguinte: todo pode caber na poesía, porque o poema é o espazo mesmo da posibilidade. A poesía exixe tempo para ler, para pensar, de modo que pode ser un espazo para pararnos e camiñar máis a modo, un fogar onde se pense e se sinta dunha maneira máis repousada, e non con esta velocidade toda coa que vivimos. Ademais, a poesía contén beleza, e a especie humana precisa. E di aquí que isto gustoume moito a mí. Igual que unha pintura ou unha sinfonía, a poesía non serve para nada. Non construe unha casa, pero precisamente por iso é absolutamente fundamental. É o fogar do simbólico, e os humanos necesitamos iso. E tamén concordo moito co que di sobre escribir poesía. Dile que escribir poesía é o que nos permite chegar a atrapar a música dos sons que nos escapan. As palabras preexístennos. Escribir un poema é a tentativa de sintonizar con ese mundo de palabras e emocións que nos queren escapar. E nos antípodas destas declaracións están definicións de poesía que a mí non me agradan en absoluto, que son as que inclúen a perífrase obrigativa debe ser ou ten que ser. A poesía debe ser isto, a poesía debe ser o outro. A poesía debe ser o que queira o poeta e o que queira o lector. Eso é o que penso eu. Porque se algo teño claro é que nada hai máis alleo a poesía, as artes en xeral, aos dogmas, veñan de onde veñan. Porque a arte sempre é liberdade. E creo que é moi importante recordar isto, porque estamos nos termos moi complicados nos que eu creo que se está impoñendo unha censura subliminal, mesmo unha autocensura que provén de distintas frontes e que é moi perigosa e que deberíamos empezar a combater, me parece a mí. Dentro dos parámetros estéticos sensatos e tendo en conta que non todo o mundo ten a mesma sensibilidade nin a mesma formación para entender según que tipo de poesía, quen se dixe insuído que é bo ou malo no mundo das artes. Hai poesía marcadamente culturalista que require ter moitos coñecementos, moita base cultural para entendela, está ben. Hai poesía experimentadora que ao extremo, que moitas veces é casi inaccesible, está ben tamén. E hai poesía que, cando a lés, fai vibrar algo dentro, sen máis, e segue estando ben. Eu persoalmente prefiro esta última. Por iso a poética que ides atopar nos versos do desasosego é a que me nace, máis nada. En realidade non son eu quen decido o rumbo, senón que son un pouco as palabras as que me levan, como digo no limiar. É que se pensades, as palabras son maravillosas. A miúdo nos nosos actos de comunicación cotiáns non resultan suficientes para expresar o que queremos dicir ou o que sentimos. E non obstante, cando son empregadas de xeito extraño nun poema, ás veces aí podemos atopar o que non soubamos dicir de outra maneira. Mirade, ao pararme a reflexionar sobre o meu poemario para poder falarvos del, estiven pensando en como era o meu proceso creativo e dei conta de que os poemas surgían basicamente de dúas maneiras. Por un lado están os relacionados a experiencias vitais miñas ou sentimentos propios e por outros que se van construindo a xogar coas palabras ao show. Os primeiros veñen sós,
papel, necesitan moi pouca depuración. Os segundos necesitan algo máis de traballo, e son un divertimento, un xogo coas palabras, poñerse a xuntar palabras no papel. Pero o alucinante deste acto, e o que descubrín, e onde vimos claramente o poder das palabras, é que cando acaban destes poemas, normalmente están aí os mesmos sentimentos que nos outros, aínda sen eu buscalo. Velaí o fascinante das palabras. En fin, non vou demorarvos moito máis, que non quero aburrirvos demasiado, así que vou ler agora, xa para rematar, un par de poemas. O primeiro escribino hai un par de anos, cando tiven que vir máis a miúdo aquí, naqueles meses en que meu pai deixou de ser a persoa vital e forte que sempre fora. Quero dedicarlo a él, home social e bo onde os haxa, que moitos de vos coñecestes e creo que apreciastes e quixestes, así que en homenaxe a él, que tanto disfrutou nas cafeterías e rúas, no campo de fútbol, que amaba tanto este pobo. E di así: retornar á casa dos pais, vellez imperativa, vellez, ese intruso que nos secuestra na nosa propia casa e nos agrillou as pernas e a cabeza. A casa dos pais ainda garda cobertores da outra casa natal, aqueles que nos quentaban hai 50 anos, cando os invernos eran tan fríos e a vida estaba de estrea, como o vestido para a festa da parroquia e as medias de perlé. Só o calor das mantas é a mesma, só iso queda. O tempo pasou e trouxo ausencias. As cousas permanecen, eu xa non son a mesma. Constato que xa non volverá aquela nena da aldea, aquela rapaza lera. No mellor dos casos, constato unha lera de todo, un feliz que teme na cabeza, e deixarse marchar. Ainda no mellor dos casos, iso é o que esperan. Ben, o último poema que vos vou ler non está no libro, non está publicado en ningún sitio, pero teño que lelo necesariamente hoxe aquí, porque nele está todo o amor que gardo a miña aldea natal, o Portobello, na Santa Mariña, onde vivín ata os 17 anos e onde fui moi feliz. Ten bastante de Díaz Castro e di así: o sol no Portobello está enterrado, o cupo e os seráns, o banco de pedra, erva seca, canción, nai terra. Ei, por que ves a cotío facer na miña alma? Homes e mulleres, veciños na taberna, erva seca, erva, auga, pedra, nai Santa Mariña. Os corpos nosos antes de ser en terra foron nenos, música, vaguas, madurez, adolescencia, infancia. Que fa sol, ardendo nas chousas, nas carrilleiras e na braña? Está caladiño, que os ríos non regresan á montaña. Do mencer só queda o mesmo ceo, velaí o seu, cargado de horas que pesan como a ferro. En fin, isto é o que vos presento, un feixe de emocións sinceras encadeadas alfabéticamente para pôr orden no caos da miña cabeza, un conxunto de latidos. A mí gustou o resultado, que vou dicir. Vos valoraredes despois os que o leades. Oxalá, se vedes, vos faga emocionar un pouquiño. E se antes de despedirme, quero animarvos a ler poesía, especialmente a xente nova. Hai que perderlle o medo e collerlle o gusto. Os que o fan a miúdo descobren un mundo de palabras que os enganchan. Eu teño últimamente por bandeira a defensa da xente nova, porque está sendo vilipendiada nestes tempos, moitas veces nos medios de comunicación, non sei por que razón, e desde logo non son esa parda de responsables que nos queren facer ver. Na xente nova como na xente maior hai de todo, como houbo sempre, pero hai moitos rapaces e rapazas con talento, con cabeza e con corazón. Vexos cada día, pásanme cada ano polas aulas, tédelos e témolos nas nosas casas, así que a eles, a todos vós, desexos todo o mellor, toda a felicidade posible de corazón, e
reiterarvos as grazas por achegarvos aquí e por dedicarnos o vosso tempo.